Para a exposición Camiños Incertos presentei dúas obras que están pensadas para estar xuntas, xa que ambas as dúas configuran unha dicotomía. As obras falan sobre a idea do camiño, por un lado, do Camiño de Santiago, e por outro lado, da idea do camiño como esa vía que é construída e destruída durante o seu transcurso. A primeira peza é unha instalación interactiva, aproveitando que a Fundación está nun tramo do Camiño de Santiago, busca recopilar todas as experiencias relacionadas co Camiño de Santiago, xa que non existen dúas iguais. A segunda peza ten como materia prima as cinzas que recollín tralo incendio provocado na illa da Gran Canaria o pasado verán de 2019, que curiosamente queimou unha parte do Camiño de Santiago que aí existe. Estas cinzas están encapsuladas en pequenas resinas que buscan ser beleza dunha situación tan horrible como foron os lumes. E esta beleza busca ser concienciadora para o espectador.